Ola a todos e benvidos a esta presentación sobre microplásticos en mexillóns, análise e modelización dinámica na ría de Vigo, realizada por membros do Grupo de Investigación Texena da Universidade de Santiago de Compostela. O aumento previsto de residuos plásticos que ingresan nos ecosistemas acuáticos destaca a necesidade de comprender mellor os microplásticos no ambiente mariño. Os estuarios, chave na redistribución de microplásticos, seguen sendo pouco explorados. Este estudo céntrase na interacción entre os microplásticos e a cadea trófica, particularmente os mexillóns, empregando a modelización para abordar as carencias de datos nestes enclaves complexos. Buscamos obter resultados que establezan precedentes aplicables para futuras investigacións. O principal obxectivo deste traballo é analizar o comportamento dos microplásticos en ambientes estuarinos e comprender as interaccións entre os microplásticos e os mexillóns na ría de Vigo a través da modelización dinámica. A metodoloxía aplicada foi dividida en 3 puntos principais: revisión bibliográfica e análise, estudo do sistema real e modelización dinámica multimedia. A revisión exhaustiva da literatura existente e o estudo do sistema real proporcionan o coñecemento fundamental para o desenvolvemento dun modelo dinámico. A distribución de microplásticos nos estuarios está influenciada por factores hidrodinámicos como mareas e vento, afectando a transferencia de microplásticos desde os ríos ao mar aberto, mentres que o mexillón galego, afectado negativamente pola inxestión de microplásticos, filtra e reintroduce estas partículas ao medio, co risco de que entren na cadea alimentaria e afecten a saúde humana. Os datos numéricos derivados de estudos sobre microplásticos en mexillóns son utilizados para construir un modelo dinámico. O modelo constrúese de xeito gradual, mediante diagramas de fluxos e existencias, integrando datos optimizados e ecuacións para simular a mobilización e a acumulación de microplásticos nos mexillóns da ría de Vigo durante un ano, demostrando a importancia do papel dos mexillóns nos estuarios e a acumulación de microplásticos nos sedimentos. Ademais, mostra a capacidade dos estuarios para reter microplásticos en comparación cos corpos de auga adxacentes. Para concluir, este traballo demostrou a utilidade da modelización para comprender a dinámica do transporte e a acumulación de microplásticos nestes ecosistemas complexos. O modelo valida que os mexillóns poden eliminar e reintroducir cantidades significativas de microplásticos na columna de auga, influindo así na dinámica de transporte destas partículas nos estuarios. Os futuros estudos deberían abordar a cuestión da insuficiencia de datos cuantitativos para avanzar na investigación ambiental sobre a contaminación por microplásticos e desenvolver estratexias de xestión efectivas. Moitas gracias pola súa atención.